Bueno, Miguel, temos boas novas para o Té con Gotas esta semana, non? Pois sí, porque o próximo episodio que publiquemos terá un son como Deus manda e eu xa deixarei de estar retransmitindo como se estivese na Estación Espacial Rusa, porque voltarei de novo a Londres e terei un micrófono de máis calidade que, bueno, imos de feito estrear novos micros. Bueno, que conste que eu xa o estou estreando porque chegou o micrófono por correo xa a principios desta semana. Este é un micrófono un pouquiño mellor que o que tiñamos, que en principio debería dar mellor calidade de audio, pillar menos ruido, non, das cousas que pasan ao redor, os trens do apartamento de Miguel ou as sereas que se escoitan constantemente desde o meu salón. Este micrófono puidémolo pagar grazas ao apoio de todos eses socios e esas socias que todos os meses nos fan unha pequena doazón. Así que desde aquí, grazas, dicirvos pois que o voso apoio serve para que podamos, pois, por exemplo, mellorar o noso equipo. Se vos queredes facer suscriptores, se vos queredes facer socios e socias do Té con Gotas, ide a nosa nova página web tecongotas.com e aí tedes toda a información sobre como axudar a manter este podcast. Pois non sabemos se vos fará moi felices ou non o feito de que teñamos uns novos micros, pero hoxe imos falar de saúde mental no Reino Unido. Dentro intro. Think about Brexit. What's that? Order! The nose to the left, 432. With the light, with the music. Very welcome everybody here. A Brexit question in English, if you don't mind. Bueno, no, hombre, no lo vamos a hacer. Venga, adelante. ¿Quiere usted hacer el puñetero favor de largarse de aquí y de... No va usted a hacer nada ya. Would you like a cup of tea? Yeah, sure. Go on, have a cup of tea. Thank you, thank you. Este mes, e máis concretamente a semana pasada, é o mes da concienciación sobre a saúde mental. E este é un tema do que Duarte e eu sempre falamos porque nos chamaba a atención que no Reino Unido hai moito debate sobre saúde mental, é algo que se escoita na política, que se escoita nos debates parlamentarios e que se ve tamén no mundo da empresa. E en comparación con España, onde é algo prácticamente invisible, pois sempre nos chamou a atención ata que punto aquí había menos estigmas e se falaba máis abertamente de problemas de saúde mental. Claro, ti onde viches na túa experiencia, que no teu día a día a nivel persoal, que che sorprendeu a respecto da saúde mental? Falaches con persoas que acudían a servizos de saúde mental ou... Sí, pero o primeiro recordo que teño é dunha das primeiras sesións do Parlamento, das preguntas ao primeiro ministro dos mércores, que escoitara moitas preguntas sobre este asunto e me chamara a atención. E na prensa tamén se vía moito sobre a crise da saúde mental no Reino Unido, pero despois a nivel persoal sí que coincidín con amigos, con compañeiros de traballo que falaban de que hoxe teño que ir ao psicólogo, e ademais era sempre o psicólogo da Seguridade Social, do Servizo Público de Sanidade do Reino Unido. E eu, a verdade é que en Galiza, nos 27 anos que pasara ali vivindo, nunca escoitara a ninguén falar de ir ao psicólogo da Seguridade Social. E aquí no Reino Unido, en cuestión de 2 anos, xa coñecera a 2 persoas. Entón, foi algo que me chocou e que entre eles tamén falaban pois de episodios que tiveran de adolescentes, de depresión, falaban con moita máis naturalidade do que en España, onde parece que se recoñeces ter algo diso está xa para ir al loquero e algo como tabú, non? Claro, falase dun xeito moi despectivo, ademais, as persoas que en algún momento sufren saúde mental, cando realmente, se miras os datos, é moi prevalente, no sentido de que é moi posible que a maior parte de nós, algún momento das nosas vidas, suframos algún tipo de episodio ou algún problema de saúde mental, do mesmo xeito que sufrimos outros problemas de saúde máis xerais, pero sí, eu concordo contigo ao 100% na percepción que dá o Reino Unido sobre como se tratan estes temas. E unha das cousas que a mí máis me chocou é a nivel de empresa. Pois, por exemplo, cando comecei a traballar no Telegraph, que é a organización máis grande na que traballei, non? Toda a miña carreira, entón ao ver máis ser unha empresa máis grande, tamén se presta máis a ter este tipo de programas. Pero, por exemplo, na primeira semana de concienciación da saúde mental que recordo, pois era interesante porque había
charlas de todo tipo, traían a executivos ou a xente importante na empresa ou noutras empresas, pois a contar como eles lidiaron con problemas de saúde mental e a naturalizalo, non? No sentido de transmitir a idea de que é algo que lle pode pasar a calquera, e a maiores hai un programa pois para darlle formación á xente para que sexan capaces de identificar pois problemas de saúde mental en compañeiros ou en si mesmos. É algo que alá, pois home, nunca traballei nunha organización do tamaño do Telégrafo en Galicia, pero tampouco é algo que escoites habitualmente, non? Ni sequera en xente que traballa en organizacións máis grandes. Sí, a verdade é que eu tampouco. E a verdade é que é o que diste, é algo que está aí, pero que do que parece que non existe porque non se fala. E precisamente, documentándonos algo para este programa, atopei unha enquisa de Mind, que é unha charity centrada en temas de saúde mental aquí no Reino Unido, que fixera unha enquisa, dicía que un 20 de cada 100 persoas, é dicir, un 20% da xente aquí no Reino Unido tivo algunha vez na súa vida pensamentos suicidas. Case un 7 de cada 100 persoas tiveron algún intento de cometer suicidio e máis de 7 de cada 100 persoas autodanáronse de alguna forma, autolesionáronse. Claro, son cifras que cando as ves así chaman a atención e parece que están falando dun mundo que non é no que nos vivimos, porque non é algo que estea no noso día a día, pero realmente existe, os datos amosan que existe. Pois para falar deste tema, como é algo que eu creo que a Miguel e a min se nos queda un pouquiño grande, imos falar cunha voz experta. Hoxe temos connosco a Violeta Pérez Rodríguez, que é unha coruñesa que traballa como psiquiatra infantil nun hospital aquí en Tutin, moi cerquiña de onde se grava o Té con Gotas en Streatham. Violeta estudou medicina na USC, ten un máster de terapia familiar aplicada a saúde mental e fixo a súa residencia en Barcelona. Estando en Barcelona fixo unha pequena residencia duns meses aquí no Reino Unido e a partir de 2019 mudouse de xeito definitivo a Londres para traballar neste hospital. Hola Violeta, que tal? Hola, moi ben, grazas por convidarme. Encantada de estar aquí. Nada, gracias a ti. Este é un programa que tiñamos desde hai tempo moitas ganas de facer, porque unha cousa que creo que a calquera persoa que veña desde Galiza ao Reino Unido, unha das cousas que chama a atención é como se trata a saúde mental neste país, vindo dun sitio no cal hai moito estigma ou unha persoa que vai ao psicólogo ou psiquiatra é casi tratado pois como un raro ou como un tolo, vir aquí e ver que a saúde mental está moito no debate público ou que xoga un papel importante nas empresas e que algo do que se fala con frecuencia é algo que tanto a Miguel como a mí nos chamou moito a atención. Ti crees que é verdade esta impresión que nos temos, que hai máis estigma alá no Estado español que no Reino Unido? Bueno, sí, eu estou totalmente de acordo. Eu tamén tiven esa impresión cando viñen para aquí por primeira vez. Creo que é algo que está moi presente nos medios de comunicación, que está moi presente en calquera empresa na que vas traballar, pois teñen un programa para apoiar a saúde mental dos traballadores, nos colexios, nas aulas, hai moitísima educación ao respecto. E, por suposto, é maravilloso o traballo que fan para loitar contra o estigma, pero tamén creo que ten os seus danos colaterais. Eu que traballo con adolescentes sí que noto moito isto que vos digo dos danos colaterais, non? Dos efectos colaterais, que creo que ás veces, sobre todo nesta franxa de idade, hai como unha especie de glamour asociado ao feito de ter un diagnóstico de saúde mental. E bueno, parece que entre algún colectivo adolescente pois é como cool ter ansiedade ou ter ideación suicida ou estar deprimido. Hai como un certo componente de glamour, de misterio, que ven evidentemente coa boa labor que están facendo por loitar contra o estigma, pero bueno, que tamén é algo a ter en conta. E a que crees que se debe o feito de que vayan, pois eso, con anos de avance, non? Porque eu creo que en España, no pasado, eu teño escoitado iso de que se dicía que na época dos nosos avós ou mesmo dos nosos pais, ás veces o psicólogo era o cura, non? Claro, a que crees que se debe o feito de que haxa esa diferenza entre o Reino Unido e un país como o Estado español? Pois mira, eu creo
é unha teoría absolutamente propia, non ten ningún tipo de evidencia contrastada detrás, pero eu sempre penso que é algo moi ligado ao tipo de sociedade, é dicir, a sociedade mediterránea, sobre todo, pero, bueno, a nivel estatal de toda España, é moi familiar. A familia é un punto moi importante. Bueno, xa vemos que hai moita xente que queda na casa ata xa ven entrados os 20, 30 ou máis. Hai como moitísimo máis apoio por parte da familia. Entón, creo que dáse por feito que unha boa familia vai apoiar aos seus membros e que non ten tanto papel a saúde mental. E aquí sí que é verdade que xa, bueno, ten todos os seus, unha vez máis, os seus pros e os seus contras. Aquí os adolescentes son moi independentes dende moi temprana idade. Eu sí que vexo que aos 12 anos teñen unha madurez que non temos nós, nin en Galicia, nin no resto do Estado, aos 12, para nada, pero para nada. Eu a primeira vez que viñen aquí, así como anécdota, vin que un neno de 11 anos estaba levándolle a contraria ao seu psiquiatra porque non quería estar ingresado nunha planta de psiquiatría e teñen dereito a ter un abogado que os defenda con 11, 12 anos. Entón, este tipo de independencia creo que tamén, pola outra banda, pois ten a súa contrapartida de estar un pouquiño máis, bueno, pois máis solo ante a adversidade. Entón, eu creo que hai moitas dificultades de saúde mental que emerxen desa soidade un pouco. É unha teoría, xa vos digo, absolutamente miña, pero é o que se me ocorre neste nivel. Claro, falaba antes, Duarte, de que nos chamara a atención pois a importancia que ten a saúde mental aquí no Reino Unido e precisamente comentábamos na primeira parte do programa que especialmente nos últimos anos escoitamos falar moito de saúde mental entre xente nova. De feito, nas últimas eleccións, unha das propostas de saúde mental do Partido Laborista era que todas as escolas do Reino Unido tiveran como unha especie de psicólogo ou terapeuta que axudase a tratar ese tipo de casos. Percibes que hai máis problemas ou un aumento dos problemas de saúde mental entre a xente nova en comparación coa poboación adulta ou non? Pois é unha pregunta interesante e complicada de contestar. Vou facer o que poida. Eu creo que por unha parte o que falábamos antes da loita contra o estigma e da conciencia social de que hai problemática de saúde mental, etc., fai que os adolescentes sexan adolescentes e nenos en xeral e xente nova, sexan máis propensos a comunicar malestar mental. Eu creo que teñen máis facilidade precisamente porque teñen menos estigma asociado, teñen máis facilidade para comunicalo e, polo tanto, para pedir axuda, que, por exemplo, a xeración dos nosos pais, non? Pero, por outra banda, tamén é verdade que cando pensas na cantidade de presión a que están sometidos todos os nenos, nenas e adolescentes en xeral, é brutal, porque viven rodeados de redes sociais nas que aparece un modelo de vida absolutamente inalcanzable e irreal que crea unhas expectativas que nunca van poder alcanzar, non? Ti como adulto sempre sabes que é algo que non é verídico, pero nesas idades tan vulnerables, pois eu creo que son un poquinho máis susceptibles a que pensen que esa é a vida que deberían ter e que non teñen. E iso xa é un estrés, unha frustración, unha insatisfacción. Entón, non só iso, a estructura social, a competitividade do mercado laboral, dos programas académicos, cada vez necesitan ter mellores resultados, ter máis másters, máis doutorandos, máis... Este tipo de cousas creo que todo suma, que non é simplemente non hai un único motivo que explique esta incidencia de máis diagnósticos. Non sei se máis dificultades a nivel de saúde mental, pero sí que é verdade que se está diagnosticando máis, pero iso pode ser un bo sinal de que estamos facendo as cousas ben tamén, claro. Claro, moi interesante eso. Entrando xa máis no detalle, que tipo de problemas son os máis frecuentes entre esta poboación máis nova? Que te atopas ti no día a día no traballo? Pois mira, eu para aclararvos un pouquiño, traballo con xente con adolescentes entre 13 e 18 anos. Cando cumplen os 18 van para outro sitio. E traballo nunha unidade de hospitalización. É dicir, que
os casos que eu vexo non son os mesmos que ve unha persoa nunha consulta, que van ali a consultar e despois volven para a súa casa. Eu vexo a xente que non pode estar na súa casa e que ten que estar ingresado. Entón, o tipo de trastornos que vexo eu pois son distintos. Vexo moitos episodios psicóticos secundarios a consumo de cannabis, de marihuana. Vexo algún episodio maníaco, pero non moitos. Vexo moitísima ideación suicida. Eu diría que no meu contexto é o máis prevalente. A xente que ten pensamentos de querer acabar coa súa vida e acaba pois ingresado porque o intentaron e non o conseguiron ou porque hai moito risco de que o fagan. Isto no meu ámbito. Despois, nun ámbito máis ambulatorio, unha vez máis en adolescentes, eu diría que máis a nivel dificultades a nivel de ansiedade e dificultades a nivel de ánimo baixo, pois de depresión ou de ter o ánimo máis baixo. En nenos, a miña experiencia é que o que máis se ve é hiperactividade e trastornos de conducta. O típico neno que se porta mal na clase e o profesor pois avisa aos pais e deciden facer unha derivación á saúde mental para ver que está ocorrendo. Claro, porque cando falas destes casos e se fala en xeral de saúde mental, eu creo que hai sempre bastante confusión, comezando por min, entre o traballo que desempeña o psicólogo e o psiquiatra, non? Que serían, por así dicir, os dous roles que están nese mundo. Cando se vai a un psicólogo e cando se vai a un psiquiatra? Pois tamén pregunta interesante. A diferencia principal é que para ser psiquiatra ti tes que facer medicina primeiro e para ser psicólogo ti tes que facer psicoloxía. Entón a carreira da que ves é diferente. Para ser psiquiatra o que faz, que o que fixen eu, é facer medicina, despois presentarte o exame MIR a nivel nacional e facer a especialidade que son en España no Estado son 4 anos. E ali non existe a especialidade de infanto xuvenil, pero noutros sitios sí. Entón, ti faz psiquiatría xeral. Entón, o cal quere dicir que o psiquiatra ten unha base biolóxica médica e o psicólogo ten unha base terapéutica. Ten unha base pois teórica da carreira, despois se fan a especialidade de psicoloxía clínica, que é a que fan nun hospital que tamén son 4 anos. É un proceso moi paralelo. Eles fan psicoterapia, pero un psiquiatra pode prescribir. É dicir, o psicólogo faría terapia falando e o psiquiatra faría terapia medicando. Que pasa? Que hai moitos psiquiatras, por exemplo, no meu caso, que tamén están interesados en facer psicoterapia e buscan esa formación. Entón, nese sentido, o rol do psicólogo e o rol do psiquiatra pódese solapar un pouco, pero evidentemente os especialistas en terapia son os psicólogos, non os psiquiatras, inda que nós tamén podemos facer aí os nosos pinitos nese sentido. E desde o punto de vista do paciente, cando se decide que un paciente precisa ir a un psiquiatra e cando pois o psicólogo sería a solución? Pois mira, depende sempre en saúde mental na maioría dos casos da gravidade dos síntomas. Entón, se os síntomas están nun punto no que están interferindo tantísimo coa calidade de vida da persoa que non pode moverse da cama para falar cunha persoa e facer terapia, que ten o pensamento está tan ralentizado que non podería nin sequera seguir unha conversa. Esas cousas que dificultan unha terapia psicoterapéutica, unha terapia falada, empezaríase empregando medicación para que a persoa poida chegar a ese punto de poder facer unha terapia. E despois sí que é verdade que algúns trastornos, por exemplo, un episodio psicótico no que a persoa está escoitando voces e ten pois unha ideación delirante pensando que alguén lle quere facer mal, que hai un complot contra el ou contra ela. Ese tipo de trastornos sí que se tratarían con medicación de primeira elección, digamos. Pero a maioría, trastornos de ansiedade, trastornos depresivos, etcétera, pois o que vos dixen depende da gravedade dos síntomas. E tamén depende da vía de entrada. E moitas veces, en función do sistema, a primeira visita pode facer un psiquiatra ou un psicólogo. Entón, por exemplo, en Cataluña, que é onde eu fixen a miña formación, a maioría das primeiras visitas dos ambulatorios fanas os psiquiatras. Entón, o psiquiatra ve se é algo que se pode beneficiar de medicación ou se fai unha derivación a un psicólogo. Pero sempre dependerá de
bueno, do tratamento principal, se ti tes un episodio psicótico ou un episodio maníaco, que para que vos fagades unha idea é o contrario dunha depresión, unha persoa que está moi hiperactiva, que non durme, que ten ideas de que é inmortal, de que ten conductas de risco, todo este tipo de cousas, empezarías con medicación de boas a primeiras. Nun trastorno de ansiedade, nunha depresión moderada a leve ou nunha persoa que ten insomnio, pois sí que poderías empezar por algo máis psicolóxico. En nestas circunstancias tan difíciles que estamos vivindo agora mesmo, a raíz do coronavirus, co confinamento, coa ruptura de tantas relacións sociais, co illamento de moitas persoas que viven soas e perderon pois moito contacto co mundo, vos prevedes ou estades vendo un maior aumento nos problemas de saúde mental que está sufrindo a poboación no Reino Unido e tamén no Estado español? Pois mira, totalmente, sí. Hai dous factores. O primeiro é que hai moitos recursos que están sendo desviados para atender o coronavirus. Por exemplo, están pechando camas de saúde mental, camas de ingreso de saúde mental para ingresar a pacientes que teñan coronavirus, co cal a poboación a que eu estou atendendo ten menos recursos. E entón, isto evidentemente non vai traer nada bo. Pero despois, evidentemente, o illamento social está demostradísimo que é un factor de risco para ter un episodio depresivo, porque somos animais sociais, estamos creados para socializar a maioría de nós, non? E entón sabemos que vai haber moita xente que vai ter dificultades por estar aillados na casa. Sabemos que hai xente que vai ter dificultades por ter perdido a un ser querido e non poder procesar ese duelo, esa perdoa, porque non poden ver a esa persoa antes de que morra. Entón, todas estas cousas sabemos que van repercutir nun aumento exponencial no número de consultas en saúde mental, seguro. E tamén, evidentemente, o feito de estar, falo unha vez máis da miña poboación, dos meus adolescentes, o feito de estar pechados na casa cunha familia que moitas veces é a causa do que lles está a ocorrer, pois porque hai un patrón de violencia doméstica, porque hai abuso, porque hai agresividade, porque hai caos. Todo iso non vai repercutir dunha maneira positiva para nada. E sí que estamos, todos os estudos e todos os expertos están prevendo o que lle chaman a pandemia escondida, que pois todas estas dificultades contextuais por unha situación que é moi estresante, que todos e todas estamos notando que é moi complicado lidiar con isto, en xente vulnerable vai ser bastante complexo. Falabas agora mesmo dos recursos, de que están desviando camas ou recursos para tratar o coronavirus. Vos, ou ti como ves a dotación que ten os servizos de saúde mental no NHS, no Servizo Público de Saúde no Reino Unido? Porque, claro, nos últimos anos estivo moito no debate público e no debate político, pois recortes que houve o Servizo de Saúde ou máis ben falta de investimento en algunhas áreas, e vimos como listas de agarda ou como calidades do servizo en algunhas áreas se deterioraron. Ti como percibes iso desde a área de psiquiatría? Eu, claro, que tamén ten en conta que eu cheguei a Reino Unido despois, é dicir, unha vez xa os recortes estaban feitos, que foi en 2019, e aparte tamén estou comparando con Cataluña, estou comparando con Galicia. Entón, a dotación que teñen aquí é espectacular en comparación con calquera cousa que te podas atopar no Estado español, incluídos Madrid e Barcelona, que sabemos que son moi privilexiados neste sentido. Entón, a ratio, por exemplo, a ratio pacientes por psiquiatra é espectacular. Eu teño na miña planta unha terapeuta musical, teño unha terapeuta de familia, unha psicóloga e un psicólogo asistente, 3 terapeutas ocupacionais. Quero dicir, isto, o mellor é o que tes para, non sei, para toda a cidade de Barcelona non, pero para un barrio de Barcelona. Sabes o que che quero dicir? Entón, a dotación que eu vexo aquí en comparación co que eu coñezo da miña formación é espectacular. Pero sí que é verdade que os meus compañeiros e compañeiras comentan que houve moitos recortes e que se nota que antes pois
o mellor a ratio era mellor, que antes as listas de espera eran máis curtas, sobre todo nos ambulatorios. Claro, dende a planta non notamos tanto isto, pero nos ambulatorios, na xente que fai consultas externas, sí que o din. Que antes podían facer, por exemplo, nun ambulatorio de psiquiatría infantil xeral, podían facer o que son os assessments, os diagnósticos de autismo, e que agora xa non teñen a financiación para facelo, ese tipo de cousas. Pero eu, se vos son sincera, o que máis noto son os recortes a nivel de servicios sociais. Eu teño moitísimos adolescentes que ingresan por unha dificultade ou por unha crise de saúde mental e quedan, o mellor, un mes e medio extra ingresados na planta porque non poden volver a unha casa na que os seus pais abusan deles, na que non van estar seguros, porque non teñen onde ir. E mentres lles atopan un lugar ao que ir, unha casa de acollida, unha residencia ou algo polo estilo, pois están nunha planta de saúde mental. Entón, aí sí que creo que é onde máis están repercutindo os recortes dos que falabades, sí. Máis alá do que a dotación de recursos, ti que diferenzas percibes entre o Reino Unido e o Estado español no que ten que ver con como se organizan os servizos en xeral? Máis alá dos estigmas e máis alá de que haxa máis persoal, hai diferenzas na forma en que se aborda desde o punto de vista da sanidade pública a cuestión da saúde mental nos hospitais? Pois mira, é unha pregunta moi interesante, pero sí que o noto. Creo que é un sistema moi xerárquico, que todo o sistema médico a nivel do Estado español, a nivel do Reino Unido, a nivel de calquera país, é xerárquico, porque evidentemente ti empezas, tes que facer a túa formación e a medida que tes máis experiencia, tes máis responsabilidade. É natural, creo que en calquera ámbito, non só na saúde mental, non só no ámbito médico é así. Pero en Reino Unido eu estou atopando que é máis xerárquico, que, digamos, eu cando fixen a miña residencia en Barcelona, as responsabilidades evidentemente eran cada vez máis grandes a medida que tiñas máis experiencia, pero aquí é como que as tarefas que tes que facer son moi distintas cando ti empezas na túa residencia no primeiro ano e cando rematas. Entón, inicialmente é moi clínico, moi de atención a persoa de tú a tú, a atención aos pacientes, e a medida que ti vas gañando experiencia, é como un pouco o director de orquestra. Entón, a miña xefa, eu teño unha xefa e un xefe, os dous son consultants, que o que se chama o senior aquí, o senior en medicina, en saúde mental, en calquera servizo. Se lles consulta, se hai algunha dúbida, son os que deciden a dirección que vai levar o caso, que facer con cada caso, pero visitan o paciente moi pouquiño. E, pola contra, en Cataluña, en Galicia, cando estaba ali facendo as miñas prácticas, sí que é verdade que é moita máis atención clínica todo o rato. É dicir, ti, inda que sexas senior, vas facer atención clínica, vas ver pacientes, vas estar un pouco máis en contacto coa clínica e menos en contacto coa xestión. E aquí, cando ti és especialista xa con plenas responsabilidades, és un pouco, pois, iso, o director de orquestra. E entón, pois, ten as súas cousas boas e as súas cousas malas, porque creo que estás tomando decisións con respecto a persoas coas que non estás tan familiarizado ou familiarizada. Non sei se me explico. Entón, pois, bueno. E por que optaches por esta especialidade de psiquiatría? Pois, mira, eu inicialmente, cando tiña que facer, bueno, despois da selectividade, cando tiña que escoller carreira, eu inicialmente quería ser psicóloga. Pero por aquel entonces, que ya, bueno, fai uns anos xa, a situación laboral no mundo da psicoloxía, bueno, segue sendo bastante complicada, pero por aquel entonces era desastrosa. Entón, bueno, pois mira, tiña unha boa nota para entrar na universidade e entereime de que existía unha cousa que se chama psiquiatría, que podías tamén acabar facendo terapia, pero que a nivel laboral pois era moito máis doado non estar no paro. Entón, pois, bueno, convenceronme de facer medicina e fixen medicina para facerme psiquiatra, basicamente. Eu o da psiquiatría infantil non o tiña nada claro ata que fixen o meu Erasmus
e fixen as prácticas no que se chama unha casa de adolescentes en París. E encantoume, gustoume moitísimo. Iba ilusionada todos os días a ver que me iban a contar e que ia ver aquel día. E entón, pois, aí sí que decidín que tiraría pola psiquiatría infantil. Pero xa na carreira, nun primer momento non o tiña nada claro. Claro, e despois de todos eses anos en Cataluña e nun hospital como Valdebrón, que foi o que te levou a vir ao Reino Unido o ano pasado, xa de forma máis definitiva? Pois mira, foi tamén unha casualidade total. A irmá dunha amiga miña é psiquiatra aquí en Reino Unido. Entón, ti cando fas a residencia en calquera sitio do Estado español, na maioría dos hospitais, danche a opción de facer como unha estada curta no estranxeiro ou nun hospital que non sexa o teu, para aprender cousas e despois volver ao teu servizo e ensinar o que aprendiches ás persoas do teu departamento. E entón, eu quería ir a Nova York, pero en Nova York poñían un montón de pegas, facíanche pagar, bla, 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 e esta irmá da miña amiga díxome, por que non ves traballar comigo a Londres? E dixen, bueno, pois por que non? E aparte traballaba con adolescentes, así que viñen aquí. Estiven 2 meses con ela e 2 meses nun sitio no que ela traballara, e, bueno, namoreime do modelo. Claro, evidentemente, eu, que quería inicialmente ser psicóloga, ver que teño un equipo inteiro de terapeutas co que traballar man a man e como iso está beneficiando ao tratamento do adolescente, bueno, encantoume. Entón, pois, ese modelo multidisciplinar que só podes ter cos recursos para telo, porque, claro, hai que pagarlle o soldo a todos, pois, a nivel do Estado español, pois non existe, desgraciadamente. Entón, pois, dixen, este é o meu lugar. E, bueno, acabei a residencia e tiven a sorte de que xusto ao momento de acabar eu, no lugar no que estivera en 2018, estaban buscando un psiquiatra e entón contratáronme. Así que foi bastante sorte. E xa para rematar, supoño que xa escoitaches outros podcasts os Te con Gotas, xa sabes o que ven agora. Sempre que facemos este tipo de entrevistas, pois preguntamos que basada na túa experiencia, se foses, non sei, conselleira de Sanidade e tiveses poderes absolutos, orzamentos ilimitados na Xunta de Galicia, que cambiarías ou que traerías baseada na túa experiencia fora? Pois, bueno, evidentemente eu vou tirar para casa e vou defender a prevención. A min o que máis me gusta de traballar con adolescentes é que podes previr que pasen cousas ou previr que apareza un trastorno mental xa bastante enraizado na persoa e entón eu creo que é un investimento que todo mundo debería ter en conta, que é a idade clave na que as cousas poden cambiar. Despois, evidentemente, os adultos poden cambiar, pero as características biolóxicas, psicolóxicas e sociais dos adolescentes fan que sexan moitísimo máis agradecidos como pacientes, é dicir, que teñan moitísima máis plasticidade no seu cerebro, na súa conducta, e entón creo que é algo que aforraría moitísimos recursos no futuro. Entón, como se consigue un bo servizo, unha boa rede de saúde mental infanto-xuvenil? Pois con a formación adecuada. É dicir, deberíamos ter unha especialidade de infanto-xuvenil que non existe a nivel estatal en España. E recursos, evidentemente. Eu, polo que sei, en Galicia hai moi pouquiñas camas de ingreso para menores de 18. Hai, que eu saiba, hai en Santiago e estaban plantexando abrir en Vigo tamén. Pero, bueno, podería estar equivocada porque fai moito que non traballo ali. E creo que é un investimento que aforraría tanto nun futuro e tanto sufrimento en xeral, que creo que está moi, non está suficientemente cuidado. Entón, eu sí que dedicaría moitísimos fondos á formación en infanto-xuvenil e tamén á atención infanto-xuvenil
sobre todo a nivel da comunidade. O ingreso ao final é o último recurso. Mira que eu traballo nunha planta de hospitalización, pero se tes un bo soporte e un bo apoio de xente que pode ir a domicilio, de xente que poida ver ao adolescente en consultas externas, eu creo que aforraría moitos disgustos e moito sufrimento. Pois con esta reflexión pechamos. Violeta, moitas grazas. Grazas a vos. Un placer estar aquí convosco. Bueno, Miguel, que che pareceu? Pois pareceume moi interesante. Houbo dúas cousas que dixo que me chamaron moito a atención. A primeira, o tema de que entre algunha xente nova ter enfermidades ou problemas de saúde mental podía verse como algo cool, se tiveches así algún tipo de trastorno, como algo glamuroso, que a verdade é que nunca reparara en que iso poidera acontecer, pero bueno, cando se trata de adolescentes ou xente máis nova, sí que me podo imaginar. E despois o que comentou das consecuencias do coronavirus e desa pandemia invisible ou encuberta que está por chegar, non? E de todos os traumas e trastornos psicolóxicos e mentais que estes meses, que, bueno, esta etapa que aínda estamos pasando e sufrindo, pois que poden traer, non? Que iso sí que vai ser seguramente problemático, pero tamén vai ser moi interesante de ver cales son as consecuencias pois de toda esta cuarentena e de toda esta pandemia. E ti? Sí, bueno, todo o que dis, desde logo, pareceume moi interesante. As únicas así dúas cuestións que engadiría é o feito de que unha persoa que traballa en psiquiatría aquí teña pois todo este equipo de terapeutas cos que colaborar ou cos que traballar, o feito de que houvese unha terapeuta musical na súa planta ou no seu equipo, pois tamén me sorprendeu positivamente. E despois a outra cousa, que quizáis é unha reflexión un pouco máis xeral, que sempre que facemos estas preguntas a calquera profesional en galego, todas teñen algo en común, non? Que unha das cousas que sempre traerían de volta a Galicia é o pensamento a longo prazo. Neste caso, Violeta estábamos falando da prevención e do impacto que a prevención tería no longo prazo. E dá igual a quen entrevistemos, que sexa das ciencias, as ciencias puras ou de ciencias sociais, de investigación ou un profesional, todo o mundo fala do longo prazo, non? Que quizáis parece a gran carencia, non? Segundo a experiencia que imos sacando neste podcast. Igual temos que rematamos o té con gotas escribindo un libro, non? Na búsqueda do longo prazo ou calquera título cursi así. Pero bueno, eso queda para a longa marcha, sí, bueno, creo que Mao Zedong aí se nos adiantou. Pero deixando proxectos de libro aparte, ata aquí o podcast desta semana. Se vos gustou, por favor, compartídeo en redes sociais ou dádenos un gústame en Facebook, en Twitter ou alá, onde sexa que os coitades. Como sempre, lembrade que temos un newsletter semanal no que poñemos todas as novidades que van pasando ao longo da semana aquí no Reino Unido. E se queredes apoiar isto que facemos, por favor, suscribidevos en Patreon, patreon.com/tecongotas, por un módico prezo de 2,50 ao mes podedes apoiar todo isto que estamos facendo. Nada máis, vémonos en 2 semanas.